O alcalde e a concelleira de Servizos Sociais de Rianxo visitaron esta mañá os nenos que participan nos campamentos de verán, que se desenvolven en 3 sedes distintas, os colexios Brea Segade, Ana María Dieguez e o IES Félix Muriel. Na presente edición participan 261 cativos que gozan dunha oferta de lecer e deportiva ao tempo que as súas familias poden conciliar durante o período non lectivo. Un ano máis son 3 novas sedes nas que se leva a cabo o campamento, no Instituto en Rianxiño, aquí no Brea Segade en Taragoña e no Ana María Dieguez en Asados. Son un total de 261 nenos e nenas que participan este ano, porque consideramos que está sendo bastante atractiva a oferta que se desenvolve, que ofertamos desde o Concello. Recollendo ademais as demandas dos usuarios, o Concello ampliou este ano o horario de 10 da mañá a 2 da tarde, complementando co servizo de madrugadores a partir das 8 da mañá. Como principal novidade que este ano, ademais de ampliar as semanas do campamento, desde o 22 de xuño ata o 4 de setembro, ambos incluídos, ampliamos tamén o horario desde as 10 da mañá ata as 2 da tarde e nas 3 sedes a maiores temos o servicio do Plan Madruga desde as 8 da mañá. Entonces consideramos que está sendo unha oferta bastante atractiva para as familias e poidan conciliar. Na visita realizada esta mañá, os responsables municipais puideron constatar o bo desenvolvemento da actividade.